Chámome Ana Corredoira, son gandeira, dedicome á produción ecolóxica de leite. Estamos nunha aldea cernada do Concello de Palas de Rei, na comarca da Ulloa, e son ademais unha das socias fundadora da cooperativa As Vacas da Ulloa, a través da cal comezamos a envasar, transformar e comercializar parte da nosa produción de leite ecolóxico xunto a outra gandeira da comarca, Marta Álvarez, de Granxa Maruxa. Considérome unha persoa comprometida con este territorio, co meu territorio e coa miña comunidade. Eu son filla de gandeiros, estiven vinculada a este sector e a esta vida desde que nacín. A nosa sempre foi unha granxa familiar dedicada á produción ecolóxica dende o ano 2004, momento no que ademais os meus pais tamén desenvolveron un pequeno obrador para comezar a transformar a súa produción de leite. Polo tanto, medrei sempre nese modelo de produción ligada á transformación, ligada á venta directa, un peche de ciclo que xa os meus pais entendían que era necesario para valorizar o noso traballo, para poñer en valor a nosa vida aquí. E, polo tanto, cando eu recollo o testigo deste fermoso proxecto, teño moi claro que quero manter ese ciclo, que quero manter esa vía de valorización e que quero seguir escribindo esa fermosa historia que eles comezaran a redactar. Polo tanto, buscando a sinerxia, buscando esa forza que nos dan as redes, xunto a outra gandeira desta comarca, Marta Álvarez, fundamos no ano 2015 a cooperativa As Vacas da Ulloa. Un proxecto que está cheo de ilusión, un proxecto emocionante, co que pretendemos a medio e longo prazo transformar a totalidade da nosa produción de leite e facer ese traballo de venda directa, chegar directamente ás consumidoras e consumidores para ofrecer un produto, pero sobre todo tamén para ofrecer unha historia e para contar todo o que hai detrás dese produto e deste traballo. Este proxecto é un proxecto que nace lóxicamente na aldea, que nace no rural, non tería sentido nin lóxica fora daqui, porque aquí é onde está a produción primaria, aquí é onde están as nosas vidas, e un pouco o que queremos poñer en valor polo camiño non é soamente unha produción, senón tamén un modelo de vida, un modelo de habitar o rural. Recollemos un legado, recollemos tradición, recollemos unha historia que é a historia e a vida das nosas familias, e temos a necesidade de valorizar tamén todo ese traballo que se fixo décadas atrás, poñer en valor unha tradición que mantivo viva esta terra, viva e productiva, e un legado que nós temos que continuar e que temos que transmitir ás vindeiras xeracións. Eu creo que a singularidade do noso proxecto parte diso, de que recoñecemos perfectamente onde estamos, cal é o noso compromiso con este territorio, cal é o noso compromiso cun modelo de produción moi concreto e como extendemos ese compromiso tamén ao resto da sociedade, ás consumidoras e consumidores, entendendo que temos a enorme responsabilidade de producir elementos de calidade e seguros e, sobre todo, que temos a enorme responsabilidade de preservar esta terra que nos alimenta, de protexer a súa biodiversidade e garantir a fertilidade da terra para as xeracións futuras. Somos firmes defensoras da innovación no rural, por suposto que sí. Eu, ademais, como muller de ciencia, entendo que hai que aproveitar esas ferramentas, tanto a nivel de tecnoloxía como de desenvolvemento e innovación, que nos permiten traballar dun xeito máis eficiente e máis efectivo, tamén á hora de xestionar os recursos que utilizamos día a día. Nós estamos convencidas de que proxectos como o noso e, en esencia, os proxectos de gandeiría son proxectos que están ligados á terra, son proxectos que realmente permiten fixar poboación e crear emprego no territorio, porque a única vía que hai para fixar poboación nas aldeas, no rural, é fixar actividade económica. Por lo tanto, son proxectos que realmente xeran riqueza no territorio. Ademais, e nun momento como que estamos, podemos verificar que unha das cuestións máis importantes do
do noso sector é que ali onde hai gandeiría hai axentes ambientais, gandeiros e gandeiras, persoas que contribuímos enormemente a loitar fronte a unha lacra que nos castiga ano tras ano, que son os incendios, non? Fronte ao abandono necesitamos gandeiría e necesitamos proxectos ligados e asentados no territorio. Polo tanto, bueno, pues eu creo que realizamos un aporte á sociedade en xeral que pasa por producir alimentos, coidar do territorio, coidar da biodiversidade e da fertilidade da terra e asegurar eses recursos para o futuro. Eu creo que desempeñamos unha función multidimensional que pasa por esa parte social, pola parte económica e por unha parte ambiental que é fundamental. Eu asenteime, bueno, definitivamente aquí, de xeito tamén profesional, no ano 2013, momento no que, bueno, remato un pouco a miña etapa formativa, eu son bióloga de formación. En ese momento, bueno, pues decido continuar dun xeito, digamos, máis comprometido, máis integrado a miña formación neste sector xunto aos meus pais para darlle continuidade ao proxecto deles. Nese momento son consciente plenamente dunha realidade que ata daquela pasaba un pouco desapercibida para min, e era que o relato normalmente do noso sector, do noso traballo, é un relato que dirixe maioritariamente homes. É dicir, as mulleres representamos o 50% da man de obra que está detrás da produción de alimentos no mundo. E, sen embargo, a nosa vida, as nosas condicións, as nosas necesidades e as nosas realidades moitas veces non están ali onde se toman decisións, non? Nos postos de dirección, nos postos de xestión e nos postos de maior representatividade. Por lo tanto, eu encontreime, bueno, pues, cunha realidade que me sorprendeu, pero que supoñía tamén un reto a futuro para tratar de mudar esa fotografía e convertila nunha fotografía en un relato que acompañara esa imaxe que permitira que máis mozas decidiran apostar por quedar aquí, por asentarse, vivir aquí e traballar, non? Dedicarse profesionalmente a sectores vencellados a esta vida rural. Por lo tanto, eu creo que, bueno, hai moito traballo por diante, que as cousas van mudando moi pouquiño a pouco, que necesitamos exemplos, que necesitamos referencias, porque necesitamos sentirnos acompañadas, non? As redes son imprescindibles para poder iniciar moitas veces proxectos, pero tamén para continuar e para sentir que a nosa historia é moi similar ao que viven outras moitas mulleres no territorio, no mundo rural. Creo que, como en calquera outro medio, no mundo rural e nas nosas aldeas tamén temos que enfrontarnos a esa situación tan nomeada últimamente nesta sociedade que é a conciliación. Eu son nai, ademais, xunto a miña parella Adri, tiñamos moi claro que queríamos criar e ver medrar os nosos fillos, as nosas fillas neste medio, neste territorio. Ese momento, ese punto de inflexión, non? No que, ademais de ser gandeira empresaria, me convirto en nai, faime entender, bueno, pues, un piar máis da nosa realidade, do contexto no que traballamos e vivimos, que ten que ver de como xestionamos o noso tempo e como xestionamos os vínculos persoais e, sobre todo, como xestionamos a crianza. Nós temos un modelo de convivencia interxeracional que está en perigo de extinción, porque estamos criando a nosa filla coa miña nai e coa miña avoa, é dicir, estamos convivindo agora mesmo 4 xeracións na mesma unidade familiar, e eu quero reivindicar os coidados e as relacións como parte da vida, parte imprescindible da vida. Fóronos sempre na vida rural e séguenos sendo agora, e son os que nos permiten, ademais, poder vivir con calidade e poder vivir de forma digna, non? É dicir, nós temos un intercambio, un equilibrio claro de convivencia no que os coidados son ascendentes e descendentes, e esa relación, eses vínculos son os que nos están permitindo sacar o traballo adiante, criar e facelo dunha forma moi consciente e moi comprometida, ademais. Nós temos un modelo de proxecto horizontal, é dicir, que nace cunha única ambición e, ademais, moi clara, que poñer o valor ao noso traballo aquí, poder garantir o futuro das nosas granxas para as vindeiras xeracións. Sempre temos un pouco esa connotación, no, de proxección ao futuro, tratando de preservar, bueno, pues, un modelo de gandeiría e de xestión da terra que entendemos é o máis xusto desde o punto de vista social e o máis respetuoso dende o
punto de vista ambiental, non? Polo tanto, bueno, pois, cal é a ambición e cal é o modelo a futuro? Bueno, pois, en esencia é poder chegar a transformar a totalidade do leite que producimos. Por lo tanto, eu creo que o reto de futuro pasa un pouco por iso, é dicir, melloras constantes en calidade e pasiños, pequenos pasiños, un pouquiño pola vía da innovación. Para min, a calidade de vida, basicamente, é isto. É dicir, eu apostei por quedar aquí en gran medida porque sabía que quería vivir aquí. É dicir, para min é tan importante o lugar onde estou que o que fago. E tamén supuxo para min ese momento, esa toma de decisión, romper un pouquiño co discurso social ese momento da promoción profesional, da independencia, non? Como conceptos que sempre nos afastaban do noso e dos nosos. Para min as redes familiares son fundamentais e son importantísimas. E o feito de poder estar aquí, de poder estar preto das persoas que son importantes e imprescindibles para min, para nós, como familia que somos, é algo fundamental. Por lo tanto, para min calidade de vida é poder estar onde estou, poder vivir aquí, poder criar aquí e, sobre todo, bueno, pues, lóxicamente, desempeñar un traballo que para min é vocacional, que representa a historia da miña familia, que, polo tanto, é a miña propia historia. Eu formo parte deste proxecto porque formo parte, da mesma maneira que formo parte do proxecto persoal dos meus pais. E esas dúas historias son inseparables. Eu son plenamente consciente de que sen redes non poderíamos facer a meirande parte das cousas que fixemos nos últimos anos, non? No momento no que eu me instalo no territorio, que asumo a dirección da miña granxa despois do falecemento do meu pai, son para min fundamentais, esenciais as redes e, sobre todo, esas mulleres no territorio que foron para min referentes, que foron para min espellos e que, sobre todo, foron unha mantendida, a primeira delas a miña socia, pero outras moitas mulleres porque se de algo sabe esta comarca é de emprendemento e liderazgo feminino, de innovación tamén un pouquiño levada a cabo por mulleres. Polo tanto, eu creo que redes como, por exemplo, Fademur, que para nós tamén foi importantísima e segue sendo a día de hoxe, son estruturas necesarias, son apoio no ámbito persoal e no ámbito profesional, apoio no ámbito do emprendemento e no ámbito da formación continua e, sobre todo, espazos onde podemos compartir, onde podemos abrirnos un pouquiño en canal, deixar a nosa alma descuberto, compartir e falar desas cousas que nos pasan a diario, que son moi similares á marxe da nosa orixe do sector no que traballamos, moitas veces pasan as mesmas cousas e, polo tanto, creo que ese espazo no que poñer en común, no que compartir, é tamén un contexto que nos permite superar moitas barreiras e que nos permite construir futuro de forma conxunta. Fago o que fago e levántome con ilusión cada día por compromiso, sobre todo por compromiso. Compromiso coas raíces deste proxecto e coas raíces da miña vida, que son, pois, os meus pais e a miña familia. Pero tamén por compromiso co futuro, porque agora mesmo tócanos traballar e construir o futuro das que veñen por diante, das que agora están medrando, non? En ese compromiso está a responsabilidade de rachar cos prexuizos, de rachar coas historias que non nos describen e que non nos representan, con esas imaxes nas que non nos recoñecemos realmente, non? Cunha óptica que está moi alonxada da realidade da nosa vida e do noso traballo. Temos que construir ese relato alternativo que non é unha alternativa, sino a realidade da nosa vida aquí. Témolo que facer por compromiso coas que estiveron antes e, sobre todo, por compromiso e responsabilidade coas que están por vir, non? Polo tanto, bueno, pois con esa enerxía e con esa ilusión é coa que día a día facemos e fago camiño. Eu, se agora mesmo tivera que dirixirme a calquera muller, sexa a idade que sexa a súa, bueno, calquera franxa de idade na que se atope, eu diríalle que botara un ollo do territorio, que se dirixira e buscara todas esas mulleres que están no territorio facendo cousas. Moitas veces son invisibles, porque hai moitísimas historias de superación, de emprendemento, de valorización no territorio que non son visibles, relatos que están silenciados, e eu creo que tamén é importante, non, poñer en valor todas esas historias e, sobre todo, recoñecelas. Necesitamos referencias e necesitamos exemplos, porque desa maneira é moito máis fácil avanzar, non? Entón, eu creo que para evitar cometer certos erros aos que podemos anticiparnos cando compartimos as nosas historias de vida e emprendemento, que temos que procurar esas mulleres, procurar eses proxectos e tratar de establecer eses vínculos que nos permitan compartir formación e compartir experiencias e compartir coñecemento. Hai, lóxicamente, moitas dificultades ligadas á vida e ao traballo aquí, é
e temos que recordar que a vida rural non é unha historia idílica e romántica, que hai moitas veces son relatos que están decorados, que parecen incluso literarios, é dicir, e hai determinadas dificultades que atravesamos no día a día e hai determinadas problemáticas que son transversais á vida e ao traballo aquí. Nós tamén temos e desempeñamos un pouquiño esa labor de defensa do territorio, de posicionamento das nosas demandas e de reclamo, non, de atención para que se poña o foco no que verdadeiramente importa nas necesidades que temos no interior, por exemplo, galego e nas nosas aldeas. Entón, o noso traballo sempre está un pouco tamén salpicado por toda esa demanda social e por todo ese activismo, porque ao final vivir aquí e traballar aquí moitas veces é un acto puro de activismo, non? E de resistencia. Entón, eu creo que hai que recoñecer ben a realidade do territorio no que vivimos, que temos que ser moi conscientes das dificultades que temos e tratar de posicionalas, non? Para procurar solucións e para procurar alternativas, pero tamén temos que poñer en valor todo o que este medio nos ofrece e, sobre todo, temos que poñer en valor o estratégico, fundamental e prioritario que é un sector como o noso, como o sector gandeiro, e calquera sector que se asente traballe no rural. A nosa marca comercial, sen máis, é unha declaración de intencións e case que un lema de vida, non? É dicir, defendemos o noso sector, defendemos a produción de leite, defendemos, lóxicamente, a gandeiría, a nosa vida como gandeiras dese xeito, sen máis, é dicir, coa naturalidade e coa humildade que nos caracteriza e que caracteriza a todas as persoas e os activos deste sector. Digamos que de xeito profesional comecei de forma xa directa a dedicarme á gandeiría e desenvolvín unha frase que estaba moi ligada ca miña vida tamén, non, como estudante de ciencias e muller moi vinculada tamén á ciencia e innovación. Desenvolvín unha frase que era I+D máis I rural, é dicir, no rural, nas nosas aldeas e nos nosos proxectos necesitamos moito I+D máis I, por suposto, pero necesitamos moita ilusión, moita determinación e moita iniciativa, non? E iso podemos facelo e conseguímolo, sobre todo, cando estamos xuntas.